Máis de 30 embarcacións xa confirmaron a súa participación na 23 edición da regata Ramiro Carregal Rey, Trofeo Faro de Corrubedo, que organiza o Real Club Náutico de Portosín. Pertencente á clase Cruceiro RC e puntuable para a Copa Galicia de Clubs, a regata disputarase a última fin de semana de xuño, os días 24 e 25, e terá tres categorías en competición: regata, cruceiro regata e cruceiro. Que es valedera para la Copa de Galicia de Crucero, como viene siendo habitual, Copa de Galicia que premia al club que obtiene mejores resultados en cuatro regatas que se celebran en nuestras rías, que son, pues, la regata Rodríguez Toubes, que organiza la Escuela Naval de Marín, la regata Ramiro Carregal, como os decía, la regata Mar de Finisterre, que organizamos nosotros también aquí en agosto, y la regata Guarda Marina, que organiza conjuntamente el Real Club Náutico de Vigo con la Escuela Naval. Na presentación da proba tomou tamén parte o empresario ribeirense Ramiro Carregal, que lle dá nome á regata. Na súa intervención aludiu ás orixes da proba, que segundo el naceu da amizade de dous clubs como son o de Portosín e Ribeira. Esta regata es una regata que nació de amigos. Yo fundé el Club Náutico Deportivo de Ribeira y me enteré que había un club que se estaba fundando, que era el de Portosín. Vine aquí y vi que no tenían barcos, y al no tener barcos, yo en camiones traía los barcos que teníamos nosotros, que eran pocos, y regateábamos en conjunto, y de ahí nació la amistad. Luego acordamos en conjunto, no sé de quién, de hacer la regata, y la regata se hizo la de Corrubedo, que es una regata de categoría, porque según dicen, no valen todos para regatear, y que es una dificultad. Es una regata menor en barcos que la de Frisa, pero tiene mucha más categoría todos los que regatean. Y luego hicimos el trofeo, que es muy bonito porque así va de un año para un lado y del año para el otro. Casi siempre quedaba aquí, salvo unas veces que quedó en Ribeira. Dende a organización destacaron tamén o alto número de participantes nesta proba, dun gran nivel competitivo. Entre os favoritos a levarse a vitoria final atópanse o último vencedor da regata, o Siradela de César Álvarez, ou tamén o Corsario da Mariña Vera García.